Cambados lembra a figura de Josefina Blanco coincidindo co 65 aniversario da súa morte. A actriz esposa de Valle Inclán foi homenaxeada polo Concello cunha ofrenda floral no cemiterio de Santa Mariña. Mañá cúmplense 65 anos do pasamento de Josefina Blanco e Tejerina, que, como sabedes, foi unha gran actriz, e, bueno, tamén foi a esposa de Ramón María del Valle Inclán, e hoxe por eso pois vimos aquí a facerlle esta pequena homenaxe, situando unhas flores aquí na súa sepultura, que está aquí na entrada do cementerio de Santa Mariña. O acto serviu tamén para avanzar algúns detalles do roteiro sobre Valle Inclán que se vai crear na localidade. Se sinalarán pois aqueles lugares donde non soamente as dúas casas nas que viviu, sino aqueles lugares pois emblemáticos que el visitou. A ruta contará cun folleto interpretativo para que os visitantes poidan facer o percorrido. Un folleto donde se marcan aí pois todas as paradas dese roteiro, non? E esa vai ser, digamos, a primeira fase. Depois barallaremos a posibilidade de indicalo tamén pois con cartéis. A idea é que este itinerario poida estar rematado no vindeiro mes de febreiro. Porque xustamente aí coincide coa publicación dunha das obras que escribiu en Cambados, na súa etapa cambadesa, que foi o ensaio La lámpara maravillosa. De momento non está pechado o número de paradas que terá esta ruta, polo de agora están confirmados, ademais das dúas casas nas que viviu, outros puntos de referencia como a taberna que frecuentaba ou a praia do Pombal.